Luís Menor, presidente ata o de agora da xestora do Partido Popular de Ourense, anunciou esta mañá que optará a presidencia do PP de Ourense no 19 Congreso Provincial que se vai celebrar o vindeiro 13 de xullo no Pazo dos Deportes Paco Paz da capital. Hai 7 meses, justamente, fun designado presidente da xestora naquele momento. Bueno, se había producido a renuncia do anterior presidente Manuel Baltar e se me pediu que se me designou que aceptara encabezar a xestora que durante este tempo, hasta o Congreso, rexiu os destinos do partido. E o fixen porque comprobei que tiña o apoio, evidentemente, da dirección autonómica, que éramos competentes para nombrar esa xestora, pero, sobre todo, e o máis importante, comprobei desde o minuto 1 que tiña o apoio dos meus compañeiros de partido. Eu digo sempre, porque eu son un alcalde, como vos sabedes, e eu sempre apelo a esa miña condición de alcalde, de compañeiro de partido, e pois puden ver como efectivamente ese apoio se daba.